si que é un incidente de silencio. Pero non se me fala, porque eu nunca toco así. Igual é listo. Sí. Hola. Eu que non sei por que non mires un vídeo. Hola. Un vídeo, sí. Eu viví en California. Ah, que sigues sin facer. Porque... Jackson fatalista. Que Diderot? Sí. Ai, do 5 de agosto de 1713, naceu en Champagne, na familia de Sans, e morre en París en 1784. Figura destacada do ciclo das luces, junto a Voltaire, Rousseau e D'Alembert. Con que antes a enciclopedia, alternativa racionalista para combater a influencia da Igrexa. En 1773, isto é importante, en 1780, escreve Jackson Fatalista, obra influencia do teatro posterior. Jackson Fatalista, que curiosamente aquí estamos a facer. Estamos? Non estamos, non. Pois avisa. Que ainda por menos. Avisa, vale. Octavio, tome esa luz bonita de corazón. ¿Cómo se toparon? ¿Por acaso? Como todo el mundo. ¿Cómo se chamaban? ¿Qué nos importa? ¿De onde viñan? De onde estiveran antes? Para onde ían? E logo sabe alguén para onde vai? Que dicían?
abo non dicía nada. E Jack dicía que o seu antigo amo dicía: Tudo canto de ben ou de mal nos pasa aquí en baixo está escrito lá en riba. Como é? Que tudo canto de ben ou de mal nos pasa aquí en baixo está escrito lá en riba. Grande frase esa. E ainda dicía máis, que cando unha bala sae do fusil, leva consigo un billete co enderezo do destinatario. E tiña razón. Que o demo leve o taberneiro mal a súa taberna. Por que mandar que o demo leve un veciño? Iso non é un bo cristiano. Porque cando me embebedo co seu viño ruín, esquezo levar os cabalos ao prado. Meu pai decátase berro. E o rosno, el colle un fungueiro quenta o lombo. Con algunha dureza, pareceme a min. Pase un exército pro campo de batalla. Eu alístome, pola raya. Chegamos. A batalla dase. E tú recebes a bala no teu enderezo. Adiviñáchelo, un tiro no xoello. Só Deus sabe as boas e as más venturas provocadas por aquel tiro. Penso que sen aquel tiro nunca tería estado namorado. Nen coxo. Estiveche namorado. Sí, Por causa dun tiro. por causa do tiro. Nunca me tiñas dito nada. É verdade. E por qué? Porque non estaba escrito lá en riba. E pode ser que chegara o momento de escoitar a historia deses amores. Se ninguén me interrompe. Por se acaso vai comenzar. Ou por onde ia. Un tiro. A batalla. O inimigo é derrotado. E os que poden foxen e cada quen mira por si, non? Eu estou enterrado embaixo dunha chea de mortos e feridos. Chímpame nun carro e lévanme para un hospital de campaña. A cada paso ia dando berros de dor e perdendo o sangue todo do corpo. En unha aldea, unha moza, unha muller moza, sai da súa pobre cabana cunha cunca de viño, doulle 2 grolos, agarro das súas saias e digolle que morrer por morrer, quería mellor morrer ali. E aí esmorezo. Cando acordo, topo-me espido e deitado nun catre nun cornecho da cabana. Ollan para min a muller, o home e unha manda de meniños asombrados. A muller molla un palo en vinagre e esfrega máis tempo. Infame, desgraciado. Xa vexo por onde vas. Pareceme que non ves, meu amo, non. E ao acordares, esa muller non te pareceu un anxo. Non, pareceme unha muller da aldea. E logo, non era esa muller, a muller do teu anfitrión, de que te vas a apaixonar. Non é, non. E se fose que? Alguén é dono de se apaixonar ou non? E se estás namorado podes actuar como se non estivese. Non é da muller do teu anfitrión nunca. Como estivese escrito lá en riba. O meu anfitrión había de ser cornudo. E dime unha cousa. Tú follas cordo do teu anfitrión porque estaba escrito lá en riba? Ou estaba escrito lá en riba que tú fixeras conmigo? As dúas cousas están escritas unha ao lado da outra nun grande rolo que se vai desenrolando devagar a medida que van acontecendo as nosas vidas. E así continuou a conversa entre os nosos dous teólogos. E a noite chegou
e houve que procurar pousada. E entretanto, que foi dos amores de Jack? Teremos que esperar un momento máis propicio para saber como ese tenro sentimento chegou ao corazón de Jack o fatalista. Se contásemos tudo canto lle puido pasar a Jack, nunca chegaríamos ao final da historia dos seus amores. Poderíamos decir tantas cousas. Por exemplo, cando os quixeron de volar nunha pousada. Ou cando aquel misterioso cabalo que mercaran nunha feira sempre levaba a Jack ao pé unha forca. Ou cando atoparon o enterro do seu antigo amo, o que lle aprendera a Jack o fatalismo. Ou de cando tivo que xogar a vida para recuperar a caixiña de rapé do seu amo, que tiña moito vicio de aspirar para combater o tedio. Ou de cando fan cousas que xa facían Don Quixote e Sancho, Don Juan es Ganarén. E non será mellor que procuren unha boa pousada e deixen de facer o parvo cos xabalíes. E como podemos facer para levarlos ali? Non hai como unha boa treboada para que as personaxes do teatro se poñan a coberto. Viaxan por negocios. Non temos. Viaxan por placer. Ou por desgraza. Desexo que por placer. O teu desexo non conta. Será como este escrito lá en riba. Non se asombre. O meu criado é dono dunha filosofía curiosa. Vou buscar auga para que se poñan lavar antes do xantar. Lavarse antes de comer é o que nos diferencia dos animais, que se lavan despois. É certo, sí. Lavarse o aseo é fundamental. A barba. Facer a barba é unha boa chance para ter unha conversa saborosa. É desigual, o que ten a navalla leva vantaxe. Os barbeiros posúen a elocuencia da virtude, a virtude da elocuencia. Na miña terra, os barbeiros tiñan diferentes prezos. Como... Canto gusta fazer a barba? Depende, con conversa ou sen conversa? Con conversa. E quere que lle dé a razón ou que o contradiga? Tú non servirías para barbeiro. É iso porque... Porque és incapaz de darlle a razón a ninguén. Nin de dar un bon consello. Chegou a pena que os que saben dos remedios para os males da humanidade teñan que gañar a vida rasurando barbas. É un bon momento para escoitar as historias dos teus amores. Sobre todo, do teu único amor. Primeiro, ás veces, Fala, que queres saber? Que queres saber? Fálame dela. Que sei, conservaba a súa virxindade. O Virgo? Naturalmente. E tú? Ui, un día que o meu Virgo andaba polo mundo. Entón non é o teu primeiro amor. Amase únicamente a muller a que lle das a tua virxindade. E és amado por aquela que xa dá. Eso ás veces non vamos. E como perdiche entón? Non lo perdín troqueira. E como é iso de trocala? Eu entregaba, logo pedía, la mamo de volta así, era virxe, de novo, cada vez era como a primeira. Vayamos entón a primeira. E sempre tengo un especial interese no relato de ese primer momento, a primeira vez. Ai, meu amo, estou a ver que tes a cabeza corrompida e na hora da tua agonía has ver o demo a bailar chumino, E veré. Aposto que foi unha bella impúdica que te levou a inocencia. Non apostes que perdes. A ama do cura. Perdes outra vez. A sobrinha do cura. Xa que me dixo. A sobrinha padecía de devoción e mal humor. Dos cousas que non prestan. Xa sei.
Un día de feira, No. fouche a cidade... Nada. Sí, que estaba escrito lá en riba. Que toparías nunha taberna cunha criatura cheia de simpatía, que te embriagarías... Non probaran en pinga esta vez a xú. Meu amo, non ten xeito ningún para adiviñar. E se queres adiviñar tudo e mal, nunca poderás escoitar a miña historia. Estou esperando. Comeza dunha vez. Polo principio, Sí. meu amo, aquí onde me ves, fun batizado. Se te propós comezar polo batismo, non chegaremos máis ao fin. Eu tive por padriño o mestre Vigre, o mellor carpinteiro de carretas da aldea. O meu padriño Vigre tiña un fillo que eu chamaba de Curmao e que se chamaba Vigre tamén. Sempre partillamos tudo un co outro ata que aos 17 anos namoriscamos os dous a un tempo dunha costureiriña que se chamaba Justín. Que non daba para partillar. Justín non tiña sona de ser especialmente cruel, pero ela pensou que sería oportuno darse a valer cun primeiro desdén. E escolleu a min. Justín, cata que cobra a pañina da goa. Carga a miña casa que te echa de peteirar unha galiña. Machaca. Ninguna galantería podía orientar a Justín ao meu favor. Non sei que grazas lle ven as mulleres en resistirse ao que é natural. O que sí que non desprezaba nada era o meu Curmao Vigre. Non podían ver matogueira, prado de erva ou moinho fariñeiro que non fose probar os dous a xunta. Cando o meu padriño adormecía, Vigre e Justín subían moi devagarillo ao alpendre da carpintería e ali pasaban a noite desfacendo alpacas de palla. Vaya, despachando asuntos urxentes. Como quais xa? Ai, meu amo, pareces un meniño con esas preguntas. Daban as súas boas fodas e logo Justín marchaba. Foda, que palabra é esa? Foda, do verbo foder. Estragas meu placer escuitarte. E logo como quere que diga para dicer foder? Non sei, podes dicer, que sei eu, folgar. Folgar é descansar e foder cansa. Ou fornicar. Ou fuchicar. Mira, Ai, meu amo, pareces un puritano hipócrita deses que lle gusta a cousa e amargalle esa palabra que a nomea. E o que fan é foder, despois din que se folgan ou que fornican. basta. Conta a cousa como foi. Como foi, non che aprace, así que vou a contar ao teu gosto. Unha noite que se demoraron na folganza, dormiron un no outro como dormen os meniños sen necesidade de folgar. E acordounos o vello a bater ferro e a chamar polo fillo. Chamoulle Langrán, Lacazán, e díxolle que só pensaba en preguizar, andar con putas. E mandouno a unha encomenda, deixando a Justín desconsolada na palleira, sen poder sair. Que máis parecía unha Lucrecia ou unha Madalena desas da Biblia. O meu primo, o meu Curmao Vigre, veu onde a min pedirme axuda. A súa idea era esta. Eu iba ao seu pai e convidaba a taberna. O vello, como era unha esponxa, aceitaba e Justín aproveitaba para sair. E dixenlle eu, teño unha idea mellor para todos, máis segura. Ti dame tempo, vai a encomenda e confía en min. Que cuco. É cuco por qué? Porque puño os ovos no niño dos outros. Meu amo, os niños deberían voar como os paxaros. Unha idea perigosa, Jack. E absurda. Coñeces a fábula da Baile do Canivete? Continúa a túa historia. Onde... sí. Justín estaba en riba, na palleira, e en baixo o meu padriño a traballar como fan os que non valen para outra cousa.
muller. De onde ves? Da cama non. Depende que cama. Estás tu feito un bocán, como o meu borcancho. Ai, padriño, teño un sono que me cae as orellas. E como vai agora a casa, meu pai vai me bater. E venme dicir o que tens. Que sodes todos uns criminosos, que só pensades na foda, como o meu rapaz, que anda ao cheiro desa Sustín, que é unha veterana, que iso veu un pouco mellor o que tiña. Ai, por que non lle bate a él cando veña? Eu vou dando logo vos ides repartindo. Padriño, déxame subir arriba a pañeira, botar unha sonequiña. Vai, que ainda has ter quen te apaña. Xa despois falou co teu pai para que te malle a metade do que ti ha pensado mallarte, que é a 10ª parte do que mereces. Vai, langrán, lacazán, pixa brava! Non quero ouvir máis. Depravado. Forzache esa rapariga ignorante. Non a forcei, folgueina. Non te graza. Esa foi a tua primeira aventura galante. Nin lle batí nin amarrei. O terror tamén amarga. Non foi así, meu amo. Conteicho deste xeito, como é a maneira que teñen os aristocratas de lograr os favores das criadas sen bater nen amarrar. E entón, como foi? Así sí. Teño meu Virgo, pediño, e ela deu de volta. Eu non a magoei, e ela a min tampouco. Fíxome prometer que non lle diría nada ao meu curmao Virgo. Ao principio non estaba moi conforme. Puxose a fungar como un castrón. E a Justín chamoulle as 4 letras. E non... Pero ela encabuxouse con el tamén de volta. E ao final logrou convencelo de que entre ela e máis eu non pasara nada. E o teu curmão Bigri? Pois coloulle bastante ben, sí. Ya fixo. Coa moza do meu curmán.
Din que fose a única muller sobre a terra. Dixeche iso, Jack? Dixeche, non dixeche ya. Nin que fose a única muller sobre a terra. Oh, arreó, esa sí que é a palabra de un amigo. Nin que fose a única muller sobre a terra. E é verdade, Jack. O mozo do meu curmán, tú estás parvo ou que? En que fose a única muller sobre a terra lle tocaría un pelo da cabeza. Oiche, Tigre, ningún pelo da cabeza. Nin que fose a única muller sobre a terra. Jack, ese abrazo. Vigre pediunos perdón e Justín e máis eu perdoámoslo. Daí a pouco, cando Justín se puxo bonita, tiveron que casar. E cando naceu o crío, pediron a min para ser o padriño, e nunca se viron na aldea, padriño e afillado, que tanto se imitase. E tes o teu curmão Vigre cuidando do teu fillo. Que vais ter criar o teu fillo que o do viciño, dá o mesmo traballo. É tudo de bo ou de mal, que lle pase aquí embaixo a estar escrito alá en riba. Como unha cadela, Vas quente como un can. Seguimos os modelos que dá o reino animal. E cando acaba, teñome que tirar. non sei como te chamas. Non me podo lembrar. E os que viven de fora, que vexen na frente, está escrito en riba que é un acto natural. E os que viven de fora, que vexen na frente, está escrito en riba que é un acto natural. O amo, para compensar a xenerosidade verbal de Jack, decide contar unha historia como premio, por tanto, entretenimento, que é o mellor remedio para a melancolía. Unha historia ben contada amolece o tempo e faino ir a modo ou ao galope. Por iso é tempo caracol e tempo coello, tempo miñoca, tempo vaca, segundo vai o conto. Unha vez coñecí por acaso, nas carreiras de cabalos, unha moza que ben merecía chamarse suculenta. Pois todos os seus méritos confluían nese. Chamábase Ágata. Unha filla de pequenos burgueses, eses tendeiros que tasan todo canto teñen co seu prezo en diñeiro. E a filla tamén. Tamén. Só que como era deses piadosos puritanos, Prósperos papostias. simulaba guardar a súa virtude e a súa virxinidade. Así fan os especuladores, gardan os produtos de primeira necesidade para provocar carestía. E, entre tanto, o povo a pasar fame. Ainda que neste caso fose un aristócrata o que a pasaba. Moita me vamos. Ah, Jack, afarteime de fame. A cousa comezou cando conseguir ser recibido en casa de Ágata polas boas mañas dun alegre compañeiro que coñeceron a noite. Por acaso. Sí, por acaso. Nunha partida de dados, o cabaleiro de Santuán, ao desconfío. Sí. Gañoume con tanta elegancia e cortesía que daba gosto perder. Ai, xa sei como é ese conto. Bueno... Ten tanto descaro que moitas veces resulta difícil saber quen é o criado e quen o amo. Sí, o mellor non provocado.
Pois eso, o meu cabaleiro, o meu amigo cabaleiro de Santuán, conseguiu introducirme en casa de área. E polas noites éramos cerosamente vixiados pola mãe, o pai, a tía solteira, a curma da aldea e unha momia de sexo e antigüidade indefinidos que rezaba o rosario. Coas cartas que eu escribía, eu mandaba o seu zafiro, a súa esmeralda, puñetas de renda da máis fina seda, perfumes de Oriente, un prendedor do cabelo con feitura de cabaliño de mar dourado e un querubín, un cupido que fixemos pasar por querubín. E nada. De nada. E dixo o cabaleiro, Santuán, vexo que o gasto aumenta sem o ver o proveito. Cando dixetes que coa entrega dunhas lilairas sería fácil entrar nun círculo máis íntimo da rapaza, confeso que estaba a espera dunha actitude máis benevolente por parte de Ágata. Enganáchesme! Aí, o cabaleiro de Santuán ofendeuse. Enganarte a ti, xamais. En todo caso, fun eu tamén o enganado. Entón, que é o que pasa? Acaso esa criatura é unha obsesa da virtude, unha fanática da virxindade? E dixo eu, non, iso non. Podo te asegurar que non. E de seguro que sabía do que falaba. Xa debía ter feito un escrupuloso estudo sobre o terreno. Xa te contara alguma vez. É unha fábula tan bella como rezarlle a Deus. Toda a xente sabe. Ah, sí. Estamos aquí ante dous lingoreteiros de primeira. Moi ben, poderes dicer como é que continúa? Os pais alármanse polas continuadas visitas e temen pola fama da filla. Pédenlle que concrete as súas honestas intencións. Pretenden así, polo yo xugo, é casalo. En poucas palabras, o noso querido señor evita o perigo e retírase do campo coa honra intacta e graves feridas na carteira. Ainda así fai unha última aposta animado polo amigo dos dados, o... Santuán. Es para ter un encontro íntimo que nunca chega. Basta! Non hai nada máis aborrecido que contar unha historia que todos saben. E o tempo non dá andado. É o tempo caracol. E aínda non é a hora do almorzo. Servireino de contar. Onde se viu que tan grande señor teña que esperar polo camiñar do sol? Meu amo, cando teñas a fame satisfeita, gostaría de saber do final deses amores. Non diz que está tudo escrito lá en riba. Por que non o lees? Porque hai cousas que non se leen ben. Eu gostaba saber se finalmente o amigo Santuán foi enforcado como un can ou se infelizmente safou. O cabaleiro de Santuán escolleu para a súa confesión un luminoso día de primavera. Aquí fa falta un banco. Repousa nun banco sen pensar en nada. Consulta a hora. Tira a caixiña do peto. E toma raté. Espira. Santuán, que quere facer que chega por acaso, pasa por diante e despois pregunta a hora. Podíame dicer a hora? Ahora, O amo regotíxase do encontro. meu caro amigo, que belo acaso topármonos. Que hora é? Que hora vai ser? É unha hora feliz. O sol brilla en cada folla dos ameneiros. Os passarinhos repetem a súa danza do amor. As olímpicas amazonas pasan exercitándose na nobre arte da equitación.
presionando coas súas robustas cosas as garupas dos suorosos cabalos e saúdan efusivas. Adeus, galán! Meu caro amigo, que é isto? Contame o que oprime o teu corazón. Non podo. É algo co que debo carregar eu só. Son por acaso indigno da tua confianza? O contrario, son eu o que non merece nada. Son o pior dos homes sobre a terra. Tú és unha luminosa mostra de cantos méritos poden adornar un home. Sí, unha falta tan grande que abondaría para eclipsar todas as miñas bondades. Cabaleiro, confesa como un amigo que te abre o seu peito. Que amigo? Tú, para que estamos amigos, Antoine? Non será un pecadinho sen importancia que os teus delicados escrúpulos aumentan. Non. O cabaleiro de Santuán. O meu amigo cubriu o rosto, deixaba caer a cabeza de caos e lamentábase. Son o autor dunha vileza sombriza e tenebrosa. Non tal. Sí. A amizade. O máis belo dos sentimentos é eu. Arrastreiro pola lama. Eu. O cabaleiro de Santuán. O irreprochável cabaleiro. Ese. Ese enganou unha vez, sí, enganou un seu amigo. Unha vez. Un amigo. Unha vez. E como foi? O meu amigo, mais eu, frecuentábamos a mesma casa e ali había unha rapariga que... Non quero incomodarte con cousas que nin che van, nin che veñen. Santuán, ven, senta. Por que vou aborrecerte coas miñas parvadas de importancia? Non, as tuas parvadas e importancia importan. Sí. Sí. Adeus. Santuán! Santuán! Pasou a mañá e pasou a tarde. Percorreron os mesóns do extrarradio da cidade e cataron os viños excelentes, choraron e beberon e comeron e abrazáronse. E volta a chorar, así, unha vez e outra, ata que os pesos levaron, cando as sombras da noite se abrazan cas luces de París, a un garito mal reputado que chamaban Les Hommes Perdus. As almas perdidas. Pasei polo bar, volvinte encontrar borracho. O sol de amor de un vaso cheo de ilusión. Casi unha chiscada e esmaras. Digan reportes de sentar. Cando unha luz se apague, cando unha brisa sobe, cando unha lúa brille, e a lata se mole. Santuán, non podes deixar iso dentro de ti a consumirte. Tens que deixalo sair. Tens razón. O meu amigo e eu. Os dous frecuentábamos a mesma casa e
Ali había unha rapariga deliciosa, chea de encantos. Como miña Ágata. Non tanto, non. Case como a túa Ágata. El estaba enamorado dela, mas ela amaba a mí. El quase se arruína en cobrila de agasallos e eu era que gozaba os favores dela. Xamais atrevín a confesarlo, mas a próxima vez que o teña diante direi yo todo. Sí. E farás ben en facer. En librarte dese pesado fardo, desa escuridade. Fora, fora con todo iso, fora. Tú crees, sí, aconsellasmo? Sen dúbida. Crees que tomará a cousa? Se de certo tu amigo perdonache. Inventará disculpas para ti. Agradecerá a tua franqueza e o teu arrependimento. Ti crees? Creo, sí. Iso é o que te farías? Sem a máis mínima sombra dunha dúbida. Diríalle, amigo aos meus brazos, ningunha muller pode interporse entre nós. Ergo, meu amigo, abrázame e perdóame. Claro. Tú és o amigo e eu son... Que feliz son! Eu por fin libre dese pesado fardo. Fiquei petrificado como a estatua de términos. Estás ben? Estás ben? Como? Entón, eu diría, tú és o... E eu o... Entón... Esa cadela de Ágata. Sí, foi así. Ergo, esas son as tres patas do banco Ágata, ti, mais eu... Se non me queres volver falar, porque, de verdade, eu creo que non teño excusa. Marcharei, abandóname a miña dor e a miña vergoña, pero paga isto antes que agora non seña. Señor, dice, estou pelado, meu amigo. Marcho, non te podo deixar ir así neste momento. Ergo, pongo outra volta. Vindo tan sincero que me cólera esvaeceuse. E quixen abrazalo. El non se atrevía a ollar para mí. Eu nascín honrado. Imagina canto debín sofrer o representar o meu indigno papel, o rebaixarme a isto. Ai, cantas veces tentei afastar os meus ollos dos ollos dela, suplicantes de prazer, e dirixilos cara a tía, xemendo pola miña traizón e pola dela. Como dominaba aquela pequena bandreinciña a miña vontade viril. Aquí non, que non está ben visto. Un cheirinho só para entoar. Non imos a un lugar máis escusado. Intentaba animalo con alguna brincadeira. Que cabronazo! Eu apenas vine e tú aí pim, pam, sem dó. Debía fumegar-te o garabullo, Non sei como tanto che dura, pistoleiro! Non hai outro como a ti. Despois da ofensa que che fixen, ainda tes humor para carallar. Nada. Ainda que non gastei os meus luises en pan. Houve un que suba aproveitado.
Ai, eu non tería coallo para perdoar como tú perdoas, eh? Por que non? A ver, por que non? É a miña muller? Non. A miña filla? Tampouco. É só unha desvergoñada suculenta. Unha serpente hipnótica e carnívora. Santuán, queres que te perdoe? Poderías facer algo por mí? O que queiras, nada quero máis que o teu perdón. Cóntame devagar como é ela no tálamo. O tálamo é a cama. Ai, que branca, viva, fresca, cos untos apretados, roliza, de peitos blancos e rotundos, Como balas de cañón. sí, e a súa pel é como unha tempestade de peluxe de alcho. Xa, pero na cama, na escuridade que todo permite. Na escuridade, transfórmase. E tocala é como tocar unha brasa. Vira esfera selvaxe e só os gruñidos responden a súa furia. E dime, ela Ágata permite o vicio que non se pode nomear sen ofender. Trátase dunha conversa entre cabaleiros ben educados. Non permite, non. Reclama, exíxeo. Daquela entendo que non tiveses tempo de pensar nos amigos. Iso crees? Pero meu horror non podía deixar de pensar en ti. Cando ela me ofrecía a garupa e me facía sinais dende a carnosa gruta, nas súas frementes cachas vi a túa cara con expresión recriminatoria. Vías a miña cara nas nádegas de Ágata. Que bon lugar para perder a cabeza. Dá un sinal, e cegamente afundirei o puñal no meu peito, a carón do meu mamilo rabuñado. Taca iso. Deixa de mamilos rabuñados. E fálame de agua. Dos mamilos dela. Cortan como metal cando o frío se afía. É voluptuosa, prense, suculenta, briosa, autoritaria, cruel, despótica. É gulosa, brincallona. Ela chía como os paxaros feridos ou resmunga bovina no momento do abandono. Di, Santuán. Que tanto ollas para min? Somos da mesma estatura. Complexión, idade e tamaño. Na oscuridade non poderá distinguir un do outro, non sospeitará nada. En que pensas, meu amigo? Xa sei como nos imos vingar desa canalla deliciosa que tentou destruir a nosa amizade. Non tes que preguntar como é na cama, non? Porque vas experimentar en primeira persoa. Como? Vas ir no meu lugar? Iso estaría ben, estaría mellor. E se me fala e me descobre? Non é de moito falar. Como imos facer? Se ten unha rosa vermella nun xarrón de sebres no seu balcón, é o sinal de que podes entrar. Esta é a chave. Eu abro. Entras. Coida ben de non facer ruido. Verás un estreito corredor de madeira. Ten moito cuidado ca cuarta táboa. Renxe. Baixas un degrao á dereita e entras nun pequeno xardín de inverno. E hai unha galería e detrás no chanzo baixas outro chanzo e entrarás nun vestidor iluminado por unha lampadiña de aceite. Desvestir. Apagas a lampadiña. Verás unha porta ao final. Entra.
intenso aroma de femia humana impregno o cuarto. É Ágata que te guía cun rosmar de gatilla carracheira. Santuán. Tú gózala toda a noite. Non hai ofensa nin humillación que non tome por lisonxa. E cando chegue a alba, completamos a nosa vinganza. Como? Estou ansioso! Chego eu, métome do outro lado da cama e damos o que merecen. Desculpa, como é iso de que chegas tú? Sí, a canalla non poderá pedir auxilio para non verse sorprendida en tan difícil situación. Escoltada por dous cabaleiros de armas, será a nosa traición. Eu, na verdade, preferi estar eu só. Con Ágata, polo menos a primeira noite. Queres vingarte máis dunha vez, Es un refinado libertino. Inclínome ante o teu talento, mestre. Eu agardarei castamente na entrada o final feliz. E cando saias, fuxiremos os dous xuntos na madrugada. Splunk! Cando estaba acomodado nos brazos de Ágata, sentí un barullo procedente do corredor. Deitaron a porta abaixo e entrou un señor policía que alguén avisara. Detrás del, a nai, o pai, a tía solteira, con mala aldea e a do Rosario. Eu quixen investirme para recuperar a miña dignidade e a miña roupa desaparecera do vestidor. A familia indignada exixía un castigo exemplar. Casamento! Casamento. O señor policía notou algo do meu porte, que eu era fidalgo, e ofreceume unha saída honrosa. Pagar! Pagar. A pagar xa estabas afeito, Pagar, claro. Ágata tivo un fillo que era a viva imaxe de Santuán. Un xuiz benevolente condenoume a pagar os gastos da crianza e agora a mantenza do pequeno bastardo corre a miña conta nunha aldea que non é moi longe de aquí. E non sentiches vontade de mataros coas túas propias mans? Ah, Jacques, abafar as nosas paixóns é o que nos diferencia dos animais. E beber sen sede tamén. E folgar en todo o tempo, sen esperar a xaneira.
señores falaron de como persuadiron a Justín para receber a Jacques máis dunha vez no alto do Alpendre e de como o cabaleiro de Santuán conseguiu converter os obsequios do amo en favores mercenarios de Ágata. De mercenario a mercenario somos dunha letra do abecedario. Unha frase admirable, Jack. Mas non sei se entendo. Mais non falaron palabra do que esas dúas mozas pensaban, ou soñaban, ou requerían. Ningún home sabe o que salta na mente dunha muller no momento de outorgar, de ceder, de consentir. Non é moi difícil de imaginar. Señor Jacques, interrómpesme. É unha costume que ten antigo. O seu avó resolvío pondolle unha mordaza. Eu dándolle un viño taciturno. Ten bo remedio. Era un cabaleiro que frecuentou moito esta pousada cando era temporada de caza. Tiña un carácter vividor, convidador, alegre, convencido na falta de virtude das mulleres. E tiña razón, non teño ninguna. Ya, Eu acho que os homens e as mulleres teñen as mesmas virtudes. Foi o que eu dixen. o tal cabaleiro, o marqués d'Arcy, foi topar unha muller tan singular, tan bizarra, tan impar, como para se lembrar dela toda a vida. A condesa de la Pomerade. O marqués fíxolle a corte con asiduidade. Tentou con todas as armas vencer a súa desconfianza. Mesmo lle propuso casamento. Artillaría pesada. Mais ela xa tiña probado das meles do matrimonio e non tiñan sido moi doces. Mais infelizmente para ela... Mais infelizmente para ela, a boa presenza do marqués, a mocidade, o aparente ardor da paixón, o medo á soidade e a inclinación á tenrura, esas 5 cousas que nos expoñen á seducción dos homes, fixeron o seu traballo. E a condesa de la Pomerade deulle ao marqués o que el quería, despois de loitar heroicamente contra si mesma. 5 cousas. Pode repetilas. E como é que se cala o señor? Dicen a seguinte frase. Só as mulleres saben amar. Os homes non entenden nada desa cousa. Queredes que o demostre? Este banco vai ali. Home, así non. Lograda a súa conquista, o lume que consumía o marqués foi perdendo intensidade e brillo e comezou a proporlle sair máis, visitar amigos, receber na casa, protexer artistas e filósofos, reducir o tempo pasado na intimidade, ter asuntos que o obrigaban a sair da casa, socorrer amigos da infancia, visitar tías convalecentes, indicios que facían albergar a suspeita de que, se cadra, o interese do marqués por ela desapareceu. Para comprobalo, ela escolleu un día calquera, xusto aquí, no que preparou unha cea íntima para conmemorar o aniversario do seu amor. E o marqués Non se presentou. Era hoxe. Como pude esquecer? Son monstruos sen entrañas. Nin delicadeza. non te preocupes. Miña querida. A túa querida, respétate máis do que nunca. Mais a túa querida está acostumada a examinar os recantos máis profundos do seu corazón e tras unha observación atenta estou en condicións de informar que o meu amor saiu. Como? Sí, ausentouse. Já non está ali. Sentouse. Sí, o amor desertou do meu corazón. Con licenza. Ela deixara de amalo e dicíalle así, con esa pouca lacha. Ela continuaba amando. Evidentemente, Jack. Entón a condesa pretendía... Que o marqués confesase o seu desinterés. O marqués. Claro, metíalle o furón no tobo para que saíra o coello. Sí, pódese dicir así. Que coello. O marqués deixara de amala. Ela Sabe. sabía. Esa muller, non teño palabras. Marqués, manifesta a túa cólera. Dame os máis odiosos apelativos, ponme a gritar. Ponme das mantas de abaixo, insúltame.
Aldraxa a miña liñaxe. Eu, mais... Mais non admitirei que me chames falsa. Muller falsa, non. E agora é cando o peixe morde o anzol. A tua honestidade confunde. Eu devia estar morto com a vergonha. Tu foste a primeira em falar, mas eu fui o primeiro em ser culpado. A tua sinceridade arrasta-me como um rio e provoca a minha. A história do teu coração é a história do meu. Iso é verdade, meu amigo. E devemos felicitar-nos mutuamente por não perder mais tempo no sentimento frágil que nos unia. E como dixo? Non perder máis tempo no sentimento frágil é enganoso que nos unía. O da condesa non ten palabras, pero o do marquesa a mellor que inventalas, Señor, ya, vou ter que amordazar. As palabras para definir estes dous deben estar emborrachadas lá arriba no grande ron. Son comportamentos tan requintados que non podes ni siquiera concebilos, Jack. Son propios dunha clase que non é a túa. Pois pola condesa da Palmeralla. Pola condesa. E polo marqués de como se chame tamén, E pola patroa da pousada do Cervo Vello. Pola pousada. E polo meu amo tamén. Continuemos coa historia. Realmente, que desgraza sería que o amor continuase máis en min despois do teu amor cesar. Ou que durase máis en mí. Ou en min. Nunca te vi tan fermosa e adorável como neste momento. Oh, adulador. Non estou adorável, son un pouco de ruxe. Que pequeno me sinto ao teu lado. Que vai ser de nós, Marqués? Recuperarás a tua liberdade. E eu dareiche a túa. Podemos seguir véndonos. Na complicidade dunha verdadeira amizade. Grazas. Grazas por evitarnos todo iso. Sí, esa parte aborrecida que acompaña ao final da paixón. O qué? Os As reproches, pequenas perfidias. os silencios, As ironías amargas. a sinceridade desnecesaria. O veneno. As reticencias. Serás a confidente das miñas conquistas. E eu non te ocultarei nada das minhas. Nada. Quero sabelo todo. Axudarásme cos teus consellos? Negarásme a tua axuda? Nunca. Xamás. Marqués. Meu caro amigo, pensei eu nun pequeno detalle para conmemorar este momento. Admirável. É unha bagatela, un pequeno presente de despedida. Guardarei no cofre do meu corazón. Aí non, nun lugar que estorbe menos. Eu tamén teño un pequeno presente. Magnífico! Que é? Considero un anel de despedida. Que sorpresa! Como adivinhache que hoxe sería o día? Nunca saio da casa sen un presente de ruptura, de reconciliación ou de benvida. Que precavido. O Marqués foise, coa urxencia disfarzada oportunamente pola polida educación. E a condesa ficou soa. E a condesa mandou chamar un outro amante máis novo. Chorou os 7 chorares, ramuñou a cara toda, pediu morrer, envenenouse. Non, claro, se morre non teria graza. Pois, suplicoulle o marqués que voltase con ela. Xa sei, vingouse. Sí, vingouse. Dunha maneira cruel, fría e demorada. Claro. Agora teño que atender a dilixencia da noite. O resto da historia será contada noutro mundo. Mas non pode facerme iso. Si que pode, que conta un conto, pode parar onde lle peta. Reparache no ben que conta a historia. Ah, non conta mal, non, para ser unha pañaroca. Non é propio da patroa de unha venda. Ao millor é unha condesa encantada que é abandonada por un marqués, deixase levar pola dor e ponse a traballar nunha pousada. Crees iso posible?
Meu amo, ti porías a traballar nunha pousada por un desengano amoroso. Tens razón, non pode ser. Ya, que farías tú se te abandonasen? Faría o que estivese escrito lá en riba. E pode ser que chegara o momento de coñecer a historia deses amores. Ou non? A historia dos meus amores, meu amo, non pode ir mesturada cada señora condesa, porque son é doutra clase. Jack, que escrúpulo tes agora en respeitar a diferenza de clases? De outra clase de historia, de estilo. Debe ser contada en outro momento. Por que? Agora non dá tempo. A patroa pode vir en calquera momento, eu non gosto de ser interrumpido. Non hai pior cousa que non escoitar unha boa historia. Si que hai, escoitar unha má. Queres que che conte unha edificante fábula moral? Ai, a fábula moral esa non presta para nada. É a fábula da veña do canivete. Deixa, conta a túa historia, a túa. As historias de amor son como as garrafas de viño. Cando se acaban, xa non hai máis. Queres me dicer que non podes contar a túa historia porque segues namorado? Algún groliño debe quedar aí bailando no fundo da garrafa. A ver. Ti estabas nunha choupana, ferido. Estabas á espera de que che viniera un médico porque tiñas a perna... Médicos! Viñeron unha chea de carniceiros que me deixaron a dor e levaron os cartos. Un día, fun á feira con 18 luises, os que me restaban. Non podía gastar, así que pasei o tempo a mirar. Pasou por diante de min unha robusta rapaza que levaba unha cántara de aceite en delicado equilibrio e uns piollentos que estaban ao sol sen nada mellor que facer o mal, apurraronlle un can. Ai, xesa! A cántara caeu, rachou a saia, os piollentos rían, o can lambía o aceite, e Denisa, que así se chamaba a rapaza, choraba pola perda, máis pola cagadura que lle iba a andar no castelo do Banzo. Eu pregunteille canto custaría unha garrafa nova. Díxome, 18 luises, xusto os que eu tiña. Dellos, ela marchou moi agradecida. Un acto ben caritativo, propio dun señor. Si, iba a montar da cabana, sin cartos, ca perna infectada. Iso é un inconveniente molesto. O amo de Denisa, cando soupo da miña boa acción, mandoume chamar. Pagou as miñas débedas e levoume ao seu castelo, onde un auténtico doutor tiroume por fin a bala da perna. Que mellorou día a día grazas aos delicados cuidados de Denisa. Eu agradecíallos e mercabanlle unhas milainas que compraban esos quincalleiros que pasaban. Un día comprei unhas ligas escondidas onde elas puderan topar facilmente. Que fermosas ligas! Son pro meu querer. Entón, tes un querer, señor Jack? Teño, non che dixera? E queres ben? Quero, sí. Ela a ti tamén. Estas ligas son para él. Se me fixese o favor, Que favor? se me deixase que lle puxera unha na súa perna, sería o home máis feliz. Que tens? Choras? Non teño nada. Alguén che fixo mal? Fixo. Es que foi ese home tan ruín. Fuche tú, señor Jack. Eu? Pero se estou aquí tolleito, non me podo mover, como poido? As ligas. As ligas eran para ti, Denisa, non choras. É verdade? Se é verdade que as queres. Quero. Subiu a saia ata a sufraxe. E eu
toquei a liga xusto en riba do xeonllo, onde ela me vendaba a min a perna. Jack, creo que a historia do teu amor está chegando ao final. E iso por qué? Porque cando chegas ao xoello xa falta pouco. Ai, meu mago. As pernas da amiga de Lisa son longas como un día sen pan. Champaña! Ah, sí. A vinganza da condesa da Pomeré. Eu quero saber como funcionan os mecanismos maliciosos das mulleres. Conto. Conta. Madame de la Pomeré lembrouse dunha señora que vivía cunha única filla en París, onde chegara da provincia para gañar un proceso judicial relacionado coa herdanza do seu defunto esposo, un heroico capitán de intendencia. Ao perder o proceso, arruinouse e viuse forzada a por un tapadillo no que recibían cabaleiros que despois de botar unhas mans de barallo contemplaban a elasticidade da filla nunhas contorsións ás que chamaban caritativamente danza clásica. Ao final, un ou dous dos señores pasaban a noite coa mãe ou coa filla, a escoller. Que normalmente escollería a mãe. Canto ignoras do corazón dos homens, Jack? Do corazón dos homes meu amo que ignoro tudo. Como se chamaban as infortunadas criaturas? Madame e Mademoiselle de Non. Un día a nosa condesa mandou por un criado un convite para que Madame de Non a visitase discretamente no seu palacio. Chegou intimidada polo luxo daquela casa que lle lembraba os seus antigos. Madame de Non inclinouse ante a condesa cunha reverencia antiga. Lembraste de mí? Mais ou menos. Son Se me a, des unha axudiña. son a condesa da Pomeré. A condesa de la Pomeré, sí. Érguete, por favor. Que ten sido feito de vos en todo este tempo? Non nos vemos des que perdeste o xuízo no tribunal. A dicer verdade, fago un oficio perigoso, pouco lucrativo, que me desagrada máis. A necesidade fai a lei. Vives de, Deus me perdoe a pregunta, da prostitución? Sí, condesa. Da prostitución da miña filla. Cara amiga, a túa encantadora pequena entregada ao trato. Oime a mí máis que a ela. Son os homens que teñen eses caprichos. Eu tentei afastarme de todo iso. Quixen acomodar en casas de magistrados, de prelados, financeiros. Algo honrado. Mais eles petiscaban un pouco nela e logo, aborrecidos, liscaban. Oh, non acredito. Se ela debe estar bonita como un sol agora, na madureza dos seus 14 anos. Ela non ten ningún espírito libertino. Eu podo mudar a vosa sorte e convertela na máis brillante das fortunas, cunha única condición: que me obedezades en todo canto eu mande. Conta con iso, condesa. Aceitaré de lo rigor das miñas ordes. Eu son a escrava da señora. Perdida definitivamente a dignidade, Madame de Non humillábase polo chan. Debedes vender todos os móveis e vestidos que vos lembren a vosa vida actual. Iredes para unha nova casa que eu vos procurei, ao pé da igrexa. Ali atoparedes roupa máis acorde coa vosa nova condición. Estaredes retiradas e non receberedes a ninguén, nen as veciñas. Iredes aos oficios religiosos sempre que teñades oportunidade. Daredes vos a coñecer ao párroco, pero non lle permitiredes a entrada na casa. De tanto en tanto, daredes pequenas esmolas e non aceitaredes ninguna. Non debedes parecer moi pobres, nen moi ricas. A túa filla non sairá xamais, nen ti, señor. Pola rúa iredes cos ollos baixos e na igrexa elevados pro Altísimo. É unha vida de austeridade, sí. Mais ten a vantaxe de que non durará moito. E prométovos a máis sinalada recompensa.
pola condesa de la Pomegé e o seu plano incógnito. Cando as infortunadas criaturas levaban xa 3 meses inmersas na súa nova vida beata, a condesa decidiu por andar a súa vida. Chegara o momento no que o marqués d'Arsí vería por primeira vez o turbador rostro da virtuosísima ninfula, a indolente Mademoiselle de Nova. A que chamaremos a partir de agora a rapariga. A ver, quen fai de rapariga? Tú pareces bastante ninfula. E ti bastante crápula. E os dous bastante Por pánfilos. iso fago marqués. Eu xa fago a nai, non podo facer a filla, que sempre van xuntas. Está escrito lá en riba. Marchas. Non, teño frío. Ela é unha muller. Fai falta que me señales. Eu, por moita muller que sexa, xa son a condesa vingativa. Entón, estamos en xente. A ver, como é a rapaza? O autor di que ten a cara dunha virxe de Rafael nun corpo de Venus. Dozura na voz, modestia nos ollos e compostura no porte. Non quere. Pois estamos en xente. Vamos ter que facer unha marioneta. Neste papel estaría ben. Sabes que estaría ben? María Casares. Está moi bella. Está morta, Marcos. Mas o meu corpo está morta. María Casares fixo un filme dirixido por Bresson con guión de Cocteau. Le Temps du Bois de Boulogne, ambientada nos anos 30. Eu ainda non nacer. Moi elegante, moi charmante. Tipo jazz. Désir d'amour de dur calmement, chagrin d'amour dur dur de la vie. E non se me notaba o acento da Coruña. Francés non, non sendo nada por eso. Pois se vale de algo, eu teño casualmente aquí un María Casares de sobra. A ver, é teu. Non, me deixar Díaz Pardo. Xa, pero este... Este é meu. E como foi que... Deron. Por qué? Señoras e señores, María Casares volta ao Teatro Galego despois da súa estadía triunfante na Comédie Française. Un encontro no Bois de Boulogne. Un día, Madame de la Pomegard convidou o marqués a dar un paseo polo Bois de Boulogne para gozar do bo tempo. Amiga, non tes nada que confiar, non? Nada, E aquel conde que tanto te asediaba. fecheille a porta. Que singular. E iso por qué? Non me emocionaba. Creo adiviñar os teus pensamentos. Así? Aínda me amas. Por que non? Paréceme que corro un grande perigo ao teu calor. Creo que son elas. Sí, non me equivoco, son elas. Condesa. Sí, son elas. Que ten sido feito de vos en todo este tempo? É mellor non sairmos do mundo cando non nos podemos mostrar decentemente. E por que non chamar a miña casa? Como a señora condesa non viña a chamar a nosa. As indigentes sempre temos medo de ser inoportunas. Oh, oféndesme. Inoportunas para min. Eu son inocente, señora. A miña mamá decía, ninguén se ocupa de nós. E eu decía, sí, a condesa de Le Pomeralle. Verdad que yo decía, mamá? Verdad que yo decía? Sí, Este cabaleiro é o marqués d'Arsí. É moi amigo meu, é da miña total confianza. Nena! Menina, que crecida está! Que formosa se puxe desde a última vez que a vi. Os sermos pobres estamos privadas de todo, canto non nos pode facer mal. Que bella me faz. Descansemos aquí un pouco.
estar axovelladas é o noso descanso. Falemos. Sí, pequena. En que estás pensando? Pensaba en todo canto Xesús Cristo derramou por min, todo o sangue que verqueu para sandar as feridas da miña alma. Son as campás da igrexa que chaman o Santo Rosario. Temos que marchar. É a criatura máis divinal que nunca viron os meus ollos. Debo deducir que ficache tan vivamente impresionado pola miña amiga. Pola filla. Sí, pola filla, para te turbares desta maneira. Parecía non pisar o chão. E semellaba feita da máis fina porcelana. O marqués entrou mansamente no engado que a condesa lle colocou. Ou dito de outro modo, o centolo entrou na nasa. 20 días máis tarde, presentouse na súa casa. É o rostro dunha virxe de Rafael no corpo dunha Venus de Bató. Estiveche no Louvre, marqués. Estive nos piores antros de libertinaxe para esquecela, saciándome de carne latexante. E cantas máis femias esgotaba, máis me aparecía esplendente a súa imaxe. A incontinencia expresiva do marqués, digamos que a súa desnecesaria sinceridade, xeaba o corazón da condesa. E que esperas que eu poida facer para axudarte, marqués, meu caro amigo? Quero socorrelas. Sí, quero axudalas, retiralas da miseria, subsidiar as súas necesidades perentorias, ser digno do amor de Deus. Por que non? Eu tenho dereito. Inhalar o perfume do seu corpo, separar as súas carnes, cegarme nelas, vela ganir as catro patas como unha cadela sedenta, así suplicando o meu látego. Derramar a miña graza en cada ferida do seu corpo. Parecesme outro, marqués. E por que? Se adorar a súa casta beleza, queres fozala, estragala, como fai o neno rico caprichoso co máis exquisito brinquedo. Porque sí! Esqueces a idea. Ela non ten máis camiño que o que Deus lle marca. Da igrexa á casa e da casa á igrexa de Santa María das Flores. Santa María das Flores. Señora condesa, deixenos aceptar as proposicións do seu amigo. Son honestas? Son as propias do pulido cabaleiro. Non o dubido. Cal é a cifra? 20.000 luíses. Nena, déxame falar aquí. 20.000 luíses de renda anual ao ano en un apartamento na cidade. Por? Por facer o que todas fixemos por ben. Lembrade que xa non sodes prostitutas. A partir de certa cifra xa non se pode considerar prostitución, non? Se eu lle digo que erades, o que sodes,
o meu amigo baixará a oferta aos prezos de mercado. Non, por favor, señora condesa. Deixa un poquín, nena. Calma! Tudo será resolto da mellor maneira. Agora vamos escrever unha carta ao teu honesto pretendente. Disponde. Admirado Marqués, permítame contornar as fórmulas de cortesía propias da arte epistolar para entrar directamente no asunto que onte me propuxo. Temo que algún brillo involuntario dos meus ollos fixera concebir a idea a todas luces fantasiosa de que un camiño se abría na fortaleza da miña entrega a Deus. E o que é máis daniño e doentio, que o señor Marqués creera que o camiño ao centro da miña castidade podía ser pavimentada por moedas de ouro. Dun metal máis brillante e tenaz está forxada a miña humilde devoción, a miña renuncia. Mire, e só espero que o Señor encontre un camiño no que Deus teña a última palabra. Cando me ajoelhe para rezar, sempre terei o nome do señor Marqués entre os meus beiros. Súa Mademoiselle de Nau. Cara cúmplice, ve que xeito ten o seu estilo tan florido e discreto. Non está mal escrita, non. Nesta carta hai unha expresividade madura combinada cunha candura infantil. Caso. Sí, caso. Entregareime a ela en corpo e alma. Ese anxo sentirá por primeira vez o que é o peso dun varón en riba dela por primeira vez. Sí, caso. Só faltaba unha pinga para envenenar o corazón de Darcy. E o papagaio papou o pirixer. Pouco resta para contar. Celebrouse o casamento e a condesa de la Pomegat organizou a festa até o mínimo detalle e convidou a todos os señores que pagaran unha e outra vez para desvirgar a virtuosísima ninfula, a flamante marquesa Darcy. E como foi o final da historia de Jack? Certo. Se tedes 2 minutiños? Sí? Contad. Ya que o seu amo foron a casa onde se criaba o neno que o amo mantiña. A porta ábrese. Vese sair un home. O amo dá un berro e nun xesto insólito bota a man á espada. O home en cuestión fai outro tanto. As espadas chocan, que os seus barullos asombran os cabalos. O de Jack parte as rédeas e foxe. Nese intre, o home contra quen o seu amo se batía estícase morto nas lousas da praza. Acoden as mulleres e os homes da aldea. O amo monta e vaise a uña de cabalo, a galope longo. Prenden a Jack e amarranlle as maus. O xuíz do lugar manda-o para a cadea. O home morto era o cabaleiro de Santuán, que o azar levara aquel día visitar o rapaz na compaña de Ágata. Está Jack na cadea con grillos e ratas, na compaña dun bandido célebre, o famoso Maglá, que espera pola forca tamén. Un día, cae a porta da masmorra.
Son os 7 meliantes da banda de Marlán que o veñen rescatar. Xa, únese aos bandidos. Asaltan un castelo no escuro da noite. E cando Coitelo ia facer o seu traballo, falou Jack. Está escrito que hoxe chegara aquí ao castelo onde me salvaran a perna. Aquí vive o meu benfeitor. Aquí vive Denise, meu único amor. Non pode morrer meu capitán Marlán. Estes son os honrados bandidos que me salvaron o pescozo. Non poden ir coas mans furadas. Os ladróns levaron un saco de xoias e os do castelo conservaron o pescozo onde lucira o ouro. Jack aceita o chollo de porteiro do castelo, abandona a vida foraxida e casa con Denise. E vive querido polo dono do castelo e adorado por Denise. Porque así estaba escrito lá en riba no grande rolo que conta todas as historias. As grandes e as cativas, as vosas e a miña. E o amo? A quen lle importa?